Johann Heinrich Pestalozzi, máis coñecido como Pestalozzi, foi un educador e pedagogo nado en Zúrich, unha cidade suíza, o 12 de xaneiro de 1746. Tivo unha infancia difícil pola morte prematura de seu pai e varios irmáns. Despois destes acontecementos, vive baixo a protección e coidados da súa nai e unha serventa da familia. Como procedía dunha familia acomodada, frecuentaba as escolas que estaban á disposición dos habitantes que consideraban con dereito á cidadanía. Comezou varias carreiras universitarias como Teoloxía e Dereito, pero abandoouas todas. Isto non impediu que puxera en práctica algunhas experiencias pedagóxicas. A primeira experiencia leva o nome de Nujov. É unha experiencia que adica a adolescentes pobres para traballar no fiado e no tecido de algodón. O produto do traballo servíalles para financiar os seus estudios, que iba a implantarlles o propio Pestalozzi. A idea era orixinal, pero a mala xestión fixo que rematara en 1780. A segunda experiencia pedagóxica é a de Stans, onde se lle encarga a dirección dun instituto para nenos pobres e órfos da guerra, situado en Stans, unha rexión da Suíza. Este proxecto apenas dura 6 meses porque está a guerra da invasión francesa. Aínda que a idea de Pestalozzi era aplicar alí os seus principios sobre a educación. A de Butz é a terceira experiencia. En 1800 comeza a traballar como mestre nunha escola pública e funda unha institución educativa privada no castelo de Burgdorf. Consegue un grupo bastante competente grazas ao goberno suízo. Tan só 3 anos despois trasladou esta institución a Münchensbusch. É durante esta etapa cando escribe a súa obra fundamental, o Libro das Nais, obra que o fai famoso como educador e como renovador pedagóxico da escola popular, recibindo múltiples visitas ao castelo. As achegas do método de Pestalozzi presentan unha gran relevancia para a educación no século XXI. Algunhas delas mesmo seguen presentes actualmente na metodoloxía das escolas infantís. Un dos puntos máis importantes das achegas pestalozzianas é o respecto cara ao proceso evolutivo de cada neno, valorando a espontaneidade. Podemos ver que isto aínda conta con unha gran vixencia na actualidade. Un claro exemplo é a metodoloxía Montessori, defendendo que os nenos deben ter liberdade para desenvolverse e aprender ao seu ritmo, nun entorno estimulante de comprensión e de observación por parte do adulto. Tamén é certo que algunhas destas achegas non contan con tanta vixencia na actualidade como facer énfase na exercitación das actividades manuais, atopándonos agora nunha sociedade digitalizada e robotizada, deixando de lado o aporte manual. Aportes como empregar o debuxo como un medio para perfeccionar progresivamente a man e a escritura é evidente que non se deixaron de pregar. Ao igual que a utilidade dos exercicios corporais, exercicios motrices, actividades motoras como yoga, natación, ximnasia, co paso do tempo acadaron maior protagonismo e importancia. Este pedagogo combina a práctica de exercicios corporais xunto con canto. Esta práctica xa non se atopa tan presente na sociedade actual. Moi acertado estivo tamén outra das súas achegas, recalcando a importancia da afectividade desde o mesmo momento do nacemento educativo. É moi importante isto para que poida ter unha boa saúde mental. De non ser así, podría desenvolver problemas de carencia afectiva que poderían chegar a afectar gravemente ao seu desenvolvemento. Neste punto destacou fundamentalmente o papel da nai. Temos que ter en conta para xulgar a época na que se criou. Unha época na que o papel da nai se reducía ao cuidado do fogar e dos fillos. Claro está que esta achega quedou anticuada, equilibrándose a importancia no desenvolvemento dos dous proxenitores. O xogo tamén tivo un papel importante dentro da súa teoría, poñendo en práctica a organización de experiencias e actividades. Durante os primeiros anos de vida, o xogo é esencial, xa que fomenta a habilidade social, o desenvolvemento emocional e estimula funcións cognitivas, ademais de que contribúe ao desenvolvemento psicomotor. Pestalozzi dedicouse ao largo da súa vida á creación dunha obra,
chamada Leonardo e Xertrudis, con 4 edicións da mesma. É unha das grandes novelas pedagóxicas do romanticismo europeo. O primeiro e segundo libro están dedicados ao pobo. Ensinan que a través da recuperación civil e moral, o compromiso pedagóxico e a ensinanza dos bons valores, o home pode alonxarse da maldade e volver á bondade orixinal. Podemos considerar tamén unha novela costumbrista, na que Pestalozzi presenta e describe uns personaxes populares e moi característicos, e, sobre todo, pon nas súas bocas un linguaxe coloquial, cheo de frescura rural. Con razón, Pestalozzi o chama un libro de pobo. Incluso leva no epitafio da súa tumba un detalle desta obra que di predicador do pobo de Leonardo e Xertrudis. Outras obras importantes son a Antoloxía de Pestalozzi e sobre a educación infantil. Dentro dos seus principios pedagóxicos, desenvolve un método científico para a educación infantil e sostén que non se produce de forma espontánea. Necesita dunha axuda externa. Esta axuda debe permitir ás crianzas facer uso dos seus 5 sentidos. Por iso, tanto os pais como os docentes, no seu papel de educadores, desempeñan un rol vital ao ter o poder de estimular o desenvolvemento da autonomía das crianzas. Pestalozzi resalta a necesidade dunha educación no ambiente familiar, encargando ás nais da responsabilidade da educación para garantir o crecemento do neno. Johann tamén era partidario da coeducación, a educación mixta, onde homes e mulleres se educaran xuntos. Dentro desta educación antepón a práctica e a experiencia frente a unha educación baseada só en libros. Resulta evidente que dentro dos seus principios inclúe a necesidade de creación de institucións para nenos carentes de recursos. Os principios didácticos defende o ensino dos números dende o máis sinxelo ao máis complexo, utilizando materiales concretos, como tablillas con números para que poidaran practicar os exercicios. Usaba a linguaxe aprendendo primeiro o son e logo a unión en frases. Pouco a pouco introducíase novo vocabulario. Afianzaba a linguaxe por medio da lectura e escritura, xunto ca exercitación con conversacións sinxelas. Desenvolvía a memoria dos nenos con explicacións sinxelas de obxectos e materiais. Exercitaba aos nenos co debuxo como forma de aprender a medir. Tamén empregaba esta práctica para o exercicio da man e o asentamento das bases da escritura. Pestalozzi consideraba a infancia como unha etapa con identidade propia, na que a crianza non é un suxeito pasivo que se debe dotar de coñecementos. El contribuíu a afianzar a idea de que as crianzas son quen, acompañadas dos adultos, deben descubrir o mundo por si mesmos e así aprender a pensar. Tanto os pais como os docentes, no seu papel de educadores, desempeñan un rol vital no proceso de conciliar construtivamente o conflito entre o deseo sensible e a razón social, entre o querer ser e o deber ser no neno. Neste período decisivo, teñen o poder de estimular o desenvolvemento da autonomía ou de obstaculizalo posiblemente para toda a vida. Nesto reside a responsabilidade moral do educador. Esta idea pestalozziana antecede á idea da psicoloxía actual, que resalta a importancia que ten a educación e o amor nos anos iniciais da vida do neno. Quenes exercen a docencia deben actuar baixo a convicción de que a verdadeira educación debe conducir á liberdade e á autonomía intelectual e moral do individuo. A educación é amor, aínda que se caia na rixidez da alta exixencia, e que é el quen se construe a si mesmo coa guía amorosa do docente. Que na tarefa docente debese saber conxugar o saber facer, o saber ser e o saber estar se se pretende cumprir co deber ético de aportar ao desenvolvemento humano. Na resposta a estas exixencias, xorde a necesidade de promover un proceso educativo que contemple todos os posibles escenarios, que sexa un produto da nosa propia cultura en armonía co mundo, que propicie a igualdade de oportunidades de acceso e desenvolvemento permanente a todos os individuos. Concretable mediante accións formativas que conduzan ao individuo a ser artífice do seu propio coñecemento,
para que de maneira permanente e sistemática sexa capaz de poñerse en contacto coa información que xera a súa propia realidade e construír coñecemento a partir dela, adquirindo novos significados ou resignificando os saberes adquiridos culturalmente. Entón, a persoa podrá coñecer os seus propios recursos e a mellor maneira de utilizalos ante calquera situación que deba enfrontar. O pensamento pedagóxico de Pestalozzi significou un gran avance en relación á concepción da infancia. Pestalozzi consideraba que a infancia tratábase dunha etapa con identidade propia, na que o neno é un suxeito pasivo ao que se debe dotar de coñecementos. Contribuíu a afianzar a idea de que os nenos son quen, coa mediación do adulto, deben poder por si mesmos descubrir o mundo e así aprender a pensalo.